Presentámosche o programa Por Talento Dixital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias dixitais. Impresiona, comunica e conecta. Benvidos a Impacto Presente. Domina a arte das presentacións para impresionar a túa audiencia. Un curso presencial deseñado para persoas con discapacidade. Nesta experiencia formativa de 8 horas, aprenderás a dominar a arte das presentacións eficaces. Desde a planificación ata a posta en marcha, adaptándote a audiencias diversas e causando un impacto positivo. Descubre técnicas para captar a atención. Adapta a túa mensaxe a diferentes contextos e públicos e utiliza ferramentas visuais e tecnolóxicas para destacar as túas ideas. Estes son os contidos do curso. Fundamentos das presentacións dixitais. Deseño visual das presentacións dixitais. E comunicación efectiva. Supera o medo escénico, reforza a túa comunicación verbal e non verbal e domina o manexo de preguntas e respostas en calquera contorna. Ademais, aprende a potenciar a túa presencia nas redes sociais, promovendo as túas ideas e xerando impacto no mundo dixital. Mellora xa as túas competencias dixitais co curso Impacto Presente. Domina a arte das presentacións para impresionar a túa audiencia. Apúntate. Chama ao teléfono 91 327 6060 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es. Colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea. Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.